Boa tarde a todos, moitas gracias por vir. Tamén moitas gracias a Cova dos Ratos, que sempre se presta pa estes actos, un espacio tan necesario pa poder falar destas cousas nesta cidade. Eu son Uxío Reinoso, era activista de Entremos na Panificadora, mentras estábamos activos, de verdade. Tamén fun, activista aquí da Cova dos Ratos, agora tamén estou na horta colectiva do Berbés. A charla que vamos a ter hoxe, tituleille así, que lle está a facer o Concello ao casco de Vello de Vigo. É unha charla coloquio sobre a panificadora, o barrio do Cura e outros espacios. Eu vou facer primeiro unha presentación, pero o obxectivo un pouco desta charla é sobre todo poñer un pouco en común con vos e que logo faremos un pouco coloquio por si queredes preguntar algo máis que non reflexe ou falar algún aspecto ou que se vos ocurra sobre estes dos espacios ou calquera outro. Esta charla en realidade foi un pouco improvisada, foi unha especie de sucedáneo de unha actividade que tiñamos pensado facer, unhas xornadas que tiñamos pensado facer este mes. Pois iso, como outras veces fixen eu, pois un roteiro polos estes espacios, non? Explicando, pois os seus valores históricos e tamén toda a problemática que hai urbanística, política, nestes dos espacios. Queríamos contar tamén, pois eso iba a ser, pois unhas xornadas que queríamos contar con xente que estaba tamén en Ecoar, tamén fun activista de Ecoar, que teñen un proxecto que se chama Recuperar os Barrios, non? Que precisamente se trata, en concreto desto da panificadora Valle do Cura, pero de toda a cidade, para que a cidadanía se apropie destes espacios de oportunidade, como hai moitos elementos de patrimonio industrial, moitos espacios degradados ou esquecidos pola administración, pero que é preciso que a cidade tome man deles, non? Hoxe realmente vamos a centrarnos sobre a panificadora, sobre o barrio do Cura vou falar o final, só un pouco así de pasada, non me deu tempo a preparar unha presentación ben feita sobre o barrio do Cura, pero vou falar de palabra. Entonces, vamos a empezar coa panificadora. Hoxe en día, creo que xa está bastante divulgado un pouco o que é a historia da panificadora, pero vamos a hacer unha pequena revisión, non? A Compañía Viguesa de Panificación naceu en 1920 como unha especie de asociación de diferentes empresarios panadeiros, panadeiros, artesanos panadeiros da cidade de Vigo. Daquela produción de pan na nosa cidade pois estaba un pouco máis semellante ao que é hoxe en día, non? Moitas panaderías que facían un pouco de pan, e o que se quixeron xuntar, incluso xente que facía o pan na súa casa, pois por unha, pois cos avances dos tempos, do progreso, pois se decidiron xuntar e fundar, unha gran compañía donde cada panadeiro tiña unha parte das accións, e todos mudarse dos seus pequenos locais que estaban repartidos pola cidade, algúns deles moi antigos, a unha nova fábrica, non? Iso, a compañía se funda no ano 20, e no ano 24, estas datas, en outubro, a finais de outubro, pois inaugura a panificadora. A panificadora en inicio era eso, simplemente unha mega panadería era un edificio que tiña uns grandes fornos de tecnoloxía alemana, moi modernos, se vanagloriaban, por exemplo, de que o pan non o tocaba a man humana, estaba todo feito con máquinas, era un proceso industrial, se chama proceso centroeuropeo de fabricar o pan, que é o que basicamente o que desemboca no pan normal, o pan blanco este que antes había, agora xa está un pouco relegado, volveu o pan artesán, que imita, sendo industrial, imita o pan como se facía antes. E iso. Para que vos fagamos unha idea, pois eso, nos anos que empezaba a panificadora, a maior panadería de Vigo fabricaba 1 ou 2 toneladas de pan. A panificadora, no seu momento empezaba a fabricar 20 toneladas de pan e aspiraba incluso a chegar a fabricar 40, o sea, un salto cualitativo. Este edificio aí, como vemos, aí bonitiño, cando foi inaugurado, a parte esta dianteira pois, é a recepción, é onde está o despacho, a nave longitudinal é onde estaban os fornos, e ao final era onde se preparaba a masa, non? Iso, no momento desa inauguración, para orgullo da cidade, era a panificadora a maior fábrica de pan de España e a máis moderna. Tiña a singularidade, pois iso, de que fabricaba pans modernos, pans, por exemplo, individuais, respecto a aquelas barras de pan grandes que había, que se compartía toda a familia, pois estes facían, pois isto da campaña de lanzamento de propaganda, que eran japoneses, son panecillos individuais, non? Nos novos tempos, pois pedían panecillos individuais para as institucións públicas e para, bueno, pois iso, para os colexios, pois, en vez de dar un cacho de pan e partilo, pois se lle parecía máis moderno e hixénico dar un panecillo individual. E, bueno, tamén facía un pans que non eran habituais, pans integrais, pans especiais para a xente, novos produtos, non? Nova época, iso. En 1930, bueno, amplíase, isto xa foi un pequeno cambio, non? Despois destes primeiros anos, pois un dos panadeiros, que era o maior, que era Antonio Valcarce, que por cima tivo, bueno, era o segundo maior e se casou coa filla do maior panadeiro, que era o que tiña la madrileña, que aínda sigue. Valcarce tiña la espiga de oro, que tamén sigue. Ese home pois decidiu que había que dar un salto máis adiante de integración na fabricación do pan e decidiu abrir unha sección de moenda, non? A panificadora daquela recibía a fariña e facía o pan, pois agora iba a recibir o gran e iba a facer a fariña e o pan, e tamén outras cousas que son os salvados, que son o resto das cousas que saen do gran de trigo, non? Aquí nesta foto, que, bueno, é bastante coñecida, tamén vemos as camionetas que tiñan, a panificadora, porque a panificadora proveía toda a cidade, pero tamén a toda a comarca, non? Prácticamente todo a sur de provincia de Pontevedra. Chegaba, bueno, boa parte da provincia de Pontevedra, chegaba a Ponte Caldelas, chegaba a Guarda, chegaba ao Morrazo, o Morrazo se mandaban por barco o pan, tamén suministraba iso a institucións públicas, escolas, hospitais, de presidios, tamén a flota naval, e, bueno, iban bastante ben os negocios, non? Cando coa ampliación da sección de Moenda, pois facía falta, bueno, para facer, tiñan que almacenar o gran, non? En boas condicións, entón se fabricaron un primeiro grupo de silos. Nesta foto creo que se aprecia, non? Como subemos o primeiro dous pares de silos, non? Falta, non está como está agora. Aquí se ve un pouco mellor como era eso nos anos 30 a panificadora. Coa Guerra Civil aconteceu, bueno, cambiou toda a economía, bueno, a sociedade española, evidentemente, e tamén a compañía viguesa de panificación foi intervida polo exército, era un suministro primordial, o pan, non? Foi intervida polo Exército Nacional. Bueno, daquela tamén a compañía viguesa de panificación tiña outro edificio que adquirira en García Barbón, onde está o bingo, o edificio do bingo actualmente, está daquela Molinera Gallega, que é un edificio que se fundou antes, que nunca chegou a funcionar bueno, apenas funcionou como panificadora, logo foi colegio dos jesuitas, logo comprou a compañía viguesa de panificación e cando tiña previsto empezar a funcionar, o exército interviuna e fixo alí cuarteis. E, bueno, e todo o funcionamento da compañía de panificación foi intervida polo exército, apareceron as cartillas de racionamiento, pero, bueno, isto en realidade foi un bo negocio para a compañía viguesa de panificación, porque na práctica se convertiu no prácticamente o único, casi nun estado de monopolio, suministrador de fariña e pan. O sea, ou se facía en Vigo, ou se facía ou se comía o pan da panificadora, ou se comía o pan que se facía coa fariña da panificadora. E bueno, estes anos foron moi bons para a empresa. O seu fundador, o que falaba antes, o que tiña a espiga de oro, Antonio Valcarce, bueno, simpatizaba un pouco cos falangistas, aínda que era moi seu, porque el sempre falou galego, era de familia fidalga, bueno, e co tempo, bueno, diverxiu un pouco coa falanxe, pero, bueno, os negocios eran os negocios, e tirou pa diante. A foto que temos aquí é do antigo colegio dos jesuitas en Camposancos, que naquela época se convertiu en campo de concentración. Era, xunto co de San Simón e outros moitos presidios, o pan que comían viña da panificadora tamén, non? Era un dos negocios que tivo a compañía viguesa de panificación. Bueno, foron bos anos, como digo, bueno, eso, no ano 36 e no ano 39 a compañía viguesa de panificación comprou, bueno, comprou unha, non, comprou dúas fábricas, perdón, en Castela, en Ávila e en Salamanca. Esta que vemos a foto é de Peñaranda de Bracamonte, eu estiven alí, unha xoia. Bueno, cando a comprou, ao pouco de comprala, xa acabara a guerra, pero estopou o polvorín que estaba ao lado, porque isto está ao lado da vía do tren, Arrasou a antiga fábrica de pan que tiñan, a antigua fariñeira que había alí. Entonces a compañía viguesa de panificación fixo un novo edificio. É unha maravilla, sigue funcionando aínda hoxe en día, siguen fabricando o pan como se fabricaba fai un século, moitas das máquinas que teñen alí son sacadas de aquí, e bueno, e a xente que a leva son unha familia que se chaman Los Pisones, se chaman Los Pisones, son unha familia de industriais que leva dende o século XVII facendo, bueno, fariñas e outras cousas en Castela, e lles comprou, cando quebrou a panificadora, comprou a fábrica e a conserva en un estado de conservación admirable, cun orgullo, con un saber facer. Por exemplo, agora estaban facendo, descubriron que cos propios muiños antigos cos que facían a fariña de pan podían facer fariña de garbanzo tamén, estaban comercializando fariña de garbanzo. Bueno, xente que sabe que é o patrimonio, conservalo e utilizalo para o ben de todos. Bueno, apreciadas na parte de arriba que pon as siglas da Compañía Viguesa de Panificación S.A. É como unha panificadora en miniatura. Está alí nun pobo, un pobo pequeno de Salamanca. Nos anos 40, eso, co bo negocio que haba, volve a ampliarse a panificadora, se volve a ampliar o edificio de Moenda, non? Si lembrades nas fotos anteriores, pois o edificio de Moenda só chegaba ata aquí, entonces se ampliou de aquí para lá, e ao mesmo tempo se creou este outro edificio que está baixo a cubierta inundable, que é moi curiosa, non? Que era, tiña o propósito de acumular en bo estado a fariña e os salvados, non? Para logo repartilos. Bueno, a cuberta inundable, que tamén vemos nesta outra foto, é unha solución moi singular, realmente é algo que lle chama moita atención aos arquitectos, hoxe en día é un pouco máis divulgado, non? Pero utilizar unha capa de auga nun tellado co propósito de aislar térmica e de humidade unha estancia, pois é unha solución que hoxe en día se aplica en vía construcción e cousas así. Pois esta xente nos anos 40 xa aplicaron. Logo está aquí isto, o chafariz este que ao mesmo tempo servía para regular. Cando se quentaba moito a estancia, para termorregular, facían circular a auga e coa evaporación baixaba a temperatura do teito este e se aseguraba que a fariña se acumulase en boas condicións. Esto estábamos, bueno, esta foto posterior, evidentemente, esta foto en color debe ser dos anos 60 ou 70, e bueno, tamén aquí se aprecia, non sei se ai, non vedes o punteiro do meu ratón aí. Bueno, como estaba a rúa Cachamuiña antes, non? Agora si pasamos vemos que a panificadora, esta parte de panificadora como que está nun alto, non? Pero originalmente a rúa Cachamuiña tiña unha pendente máis normal, estaba máis cerca de Camelias, bueno, desta parte. Só que logo cando fixeron o Concello Novo fixeron a atrapallada esa que eu lle chamo a trincheira de Cachamuiña, que tes que baixar, subir e todo iso, non? Antes era un sitio máis habitable, o barrio. E bueno, e non estaba a torre do Concello, estaba o antigo cuartel, era máis bonito daquela, había máis árboles, non estaba a Praza do Rei. Seguiu ampliando o negocio, aí chegouse o teito este de 40 toneladas de pan ao día, que facía a panificadora, a panificadora tiña 30.000 cartillas escritas, o sea, significan, pois, as familias dan, o sea, 30.000 cartillas familiares, o sea, significa, multiplicamos por 5, unha familia daquela época, máis ou menos, pois eso, 150.000 persoas comían directamente o pan da panificadora. E ao mesmo tempo, eso, outras panaderías había como un trapicheo de cartillas de racionamiento, e aínda que teñas a, dicía que o teu pan tiñas que collerlo nunha panadería de Pereiró, o que facía a panificadora mandaba o pan a Pereiró, o sea, se convertía en un despacho, moitas panaderías se convirtieron en despachos de pan da panificadora. Aquí temos unha, eso, pois, o momento da construcción do segundo pares de silos, non? Bueno, no, son, aquí son tres pares de silos máis que se engaden. Unha técnica moi novedosa, bueno, non o dixen antes, a panificadora xa no seu ano 24, bueno, foi diseñada por un arquitecto moi importante que se chama Manuel Gómez Román, e tamén ten a singularidade que utiliza o formigón de xeito masivo. Foi das primeiras construccións en Vigo que utilizaba o formigón de xeito masivo. En concreto o sistema ese de encofrado deslizante, no? Que se fai un encofrado e unha vez que se consolida, mesmo o sistema de encofrado sube outro piso e se volve a facer, así é como se fan as pontes hoxe en día, por exemplo, non? A ponte de Rande tamén se fixo con un encofrado deslizante. Pois iso. Nos anos 50 e 60 xa vai cambiando un pouco o mercado, xa saímos un pouco da posguerra, o pan xa non é tan bo negocio, xa non é unha necesidade básica, xa non é, é unha necesidade básica, pero a xente, digamos que a cesta de compra reparte un pouco máis o gasto, e ao final se acaba desregularizando o comercio do pan, empeza a haber máis libertade no fixar os precios do pan, co cal a venta de pan non é xa tan bo negocio, Entonces a panificadora dá un salto adiante, máis na súa integración industrial, e empeza a facer subproductos de panificación. Iso, cos salvados, cos restos recortes do pan e todo iso, pois fai varias cousas, entre elas comida pienso para animais. Tamén nesta época tamén entra, se asocia con Pescanova, que daquela estaba nacendo, e foi a que empeza a facerlle os rebozados, as varitas de pescado de Pescanova, pois no orixe o rebozado era da panificadora. Foi moi bo negocio, de feito, unha das causas da caída da panificadora foi porque Pescanova creou a súa propia panificadora que está en Porriño, que se chama Jasenosa, a harinera del noroeste, entonces deixou de comprarlle a panificadora para comprar naquela outra instalación máis moderna, non? Para suministrarse a través daquela instalación. Pero bueno, isto nos anos 60, pois eso, a aposta foi por aí, que no, a aposta non foi bo negocio, e incluso se fai un novo edificio, que é este da Rúa Falperra, non? Este que vemos aquí abaixo, esta é unha foto da época, aí non estaba inaugurado o edificio, aí non estaba en funcionamento, bueno, así non me contei. Bueno, propiamente a fábrica de piensos se corresponde con esta planta, non? Esta torre, que aquí son onde están os silos, onde, silos metálicos onde facían a mistura de todos os elementos para facer os piensos. E por debaixo estaban locais comerciais, non? Aí a panificadora xa se viu envolta polo desenrolo da cidade, non? Que medrou hacia aquela parte naquela época e entonces se decataron que tiñan unha posición céntrica, entonces os baixos se dedicaron a comercios, como estiveron funcionando hasta fai non moito, que estaba aí a serigrafía galega, ou a oficina de caixa municipal, ou había unha herboristería, bueno, había comercios dunha librería, había moitos tipos de comercios. Bueno, iso, xa nos entramos nos anos 70 con unha clara crise, por esta diversificación que non foi proveitosa, e ao mesmo tempo se daba o factor de que o seu fundador, que daquel xa era accionista mayoritario, que nos anos 40 xa era accionista mayoritario da panificadora, Antonio Valcarce, que xa tiña, naceu en 1878, xa era, tiña avanzada idade, era, bueno, tiña unha mentalidade moi patriarcal, quería el dirixir todo, iba todos os días á fábrica, vivía ao lado da fábrica, no Paseo de Alfonso, bueno, digamos que non soubo tampouco transmitir, ou, bueno, ou os fillos non quixeron coller o legado, menos un que sí que foi enxeneiro agrónomo, non agrónomo, en alimentos, o resto pois non se dedicaron, se dedicaron basicamente a especular con o inmenso patrimonio inmobiliario. Tamén daquela aconteceu que se quebrou a, bueno, quebrou, obrigaron a fechar a compañía viguesa de tranvías, que era outro negocio deste home, e, bueno, se quedou sin recursos, e a final dos anos, eso, morreu no ano 78, con 90 anos, prácticamente hasta o último día seguía levantándose como un panadeiro ás 5 da madrugada para ir á fábrica, e non soupo delegar nin transmitir a dirección. E iso, de tal xeito que xa en 1980, pois eso, fecha a fábrica de Vigo e a de, aínda que aínda funcionaba, a de Salamanca, de Peñaranda. A de Fontiveros, non sei cando fechou, pero fechou antes. Bueno, esta é a ficha do feche, e iso, daquela, largou acá a rúa 70 traballadores en Vigo e 30 en Peñaranda. A panificadora só en Vigo chegou a ter 300 traballadores, contando as repartidoras, todo o mundo, a xente dos talleres, e así. Nesta época xa estaba a medio gas, digamos. Bueno, ahora vamos a chegarnos un pouco ao inmoble, esta imaxe icónica da panificadora, non? Dende a Praza do Rei, todo o mundo lle falas da panificadora e saca esta imaxe á súa cabeza, pero bueno, en realidade a panificadora é un edificio moito máis grande, esta é unha foto que saquei hoxe mesmo pola mañán, como vimos antes, non? Pois son diferentes edificios, eso, almacén, o edificio principal onde está a panadería, fábrica de piensos, dúas rúas que ten, e dúas plazas, son en total 7000 e pico metros cuadrados, isto é unha perspectiva dende o concello. Aquí esta parte de aquí era a zona da carga, isto estaba cuberto tamén, entraban os camións todo por aquí ata aquí e cargaban aí o gran, bueno, o sea, volcaban o gran pa que subira. A súa localización é envidiable, realmente está no centro da cidade, e máis co desenrolo urbano que tivo a cidade, aparte dentro de dous espacios históricos como son o Casco Vello de Vigo e o Monte do Castro, al lado do concello. Bueno, un sitio maravilloso para facer algo máis que ter unha simple rúa, pero bueno, así estamos. A parcela, bueno, a panificadora propiamente dito, eso son, bueno, calculeino eu, son estes 6.926 metros, En realidade, o que se está falando urbanísticamente tamén inclúe esta parte das vivendas anexas, que son dunha fase anterior, non? Que son do século XIX. Bueno, eu consideraba interesante tamén incluir ese xardín anexo, porque sería, bueno, outra entrada, e unha entrada bastante simpática da panificadora. Bueno, aquí temos eso, superficie construída ocupa 4.200, plantas construídas son moito máis, son 12.000 e pico. Bueno, aí dicindo un pouco os espacios que hai, tamén había unha enfermería, verdade, non, que xa nunca ninguén fala dela, hai un edificio que era de enfermería e guardería. Aquí veñen definidos os espacios libres, non? A praza de entrada, que, bueno, non é pequena, está semicuberta, porque era onde estaba a gasolineira, ten, bueno, onde guardaban os coches, era un garaxe semicuberto, digamos. A rúa cuberta, que vai polo lado sur, que pa min me parece unha xoia, digo, unha rúa cuberta, pois daría moito xogo, non? Tendo en conta a climatoloxía que temos, ter un espacio público cuberto sería maravilloso. A rúa lesta, que é a que comunica todo o complexo industrial, a Praza dos Silos, que é fermosísima, e o xardín anexo, non? Bueno, entonces, bueno, nos entremos na panificadora, pedíamos non só a súa conservación integral, sino que tamén se convertise, se fuese un espazo aberto, non? Que se convertisen estas rúas interiores da panificadora, do complexo panificadora, se convertisen en vía pública, non simplemente, bueno, que se poderan convertir, non sei, nun centro comercial que fechara a porta polas noites e nos deixara sen ese espazo, non? Que se convertera a vía pública todos esos centros. Bueno, esta outra vista que fixemos, este foi un panel informativo que colocáramos, entremos na panificadora e Tan Collectif na rúa Camelias, para explicarlle un pouco á xente como iba, foi un éxito aquela actividade, estivo durante bastante tempo o panel, non lo respetaron o concello, e informaba a xente, bueno, está comparado un texto explicando todos os espacios e un pouco a historia, non? Esta é unha sección transversal, aquí vemos eso, pois que realmente incluso a panificadora ten sotos, o sea, pa baixo se enrola. Bueno, está comunicado, non? Como vemos aquí, outra peculiaridade do complexo industrial es que está, hai pasadizos, túneles, pasarelas, está todo intercomunicado, hai espacio de todos os tamaños, desde cuartos de la fregona hasta naves gigantescas, está todo comunicado pa que pasen as persoas, os vehículos, a mercancía, hai mil cosas. Hai toboganes para os sacos de harina e todo. Esta é outra vista, non? O edificio da fábrica de piensos, o edificio da fábrica Falperra aquí abaixo, e arriba unha sección do edificio principal, que eso chega a ter 6 alturas, bueno, é moi fermoso, era moi fermoso os interiores. Este, bueno, é un extracto dun proxecto dun colega, arquitecto, que tamén bueno, isto presentara pa un concurso que fixera o Concello de Vigo cando era o bipartito, que prevía un pouco solucionar todo o que é o tránsito neste barrio noso, non? Que é tan complicado de ir de Progreso ata aquí, a veces é complicadísimo, ou de ir do barrio alto do Casco Vello ata a Praza do Rei, pois tes que dar volta e cousas así, non? Bueno, el considerou que a panificadora era unha peza clave para solucionar de tal xeito que estiveses na Praza do Rei, baixando ata a Rúa Santiago e entrando por ese xardín anexo, puderas entrar polas rúas interiores da panificadora e facendo un espacio, non? Que é o que aparece aquí no edificio da Rúa Falperra, pois aí se sai o Paseo de Alfonso, non? Arruaríamos, pois, reduciría outro xeito a mitad. Bueno. Perdón, que resposta deu o concello a iso? Isto era un concurso, isto foi un concurso, e logo non se fixo nada. Presentou moita xente, bueno, é máis que isto que vemos aquí, isto é unhas pezas simplemente. Foi un proxecto que se fixo, un concurso que non se atendeu, simplemente foi, bueno, como un estudio, non? Bueno, entramos en la especulación, ¿no? Eso, entre 1978, que xa cando estaba ao borde de quebrar a panificadora e os acreedores, os bancos, os suministradores, pois, lle pedía que pagaran a compañía viguesa de panificación, xa se empezou a vender as propiedades. E para iso fixeron a división horizontal do edificio, ¿no? Antes era unha única propiedade, e para ir pagando as diferentes partes fixeron como se fai nos edificios cando hai comunidades de veciños, non? Cando hai varios veciños, que é un edificio común, pero cada un é propietario da súa parte. Pois eso, fixeron unha división horizontal da panificadora, de tal xeito que despois de pasar por eso, unha parte que levou a Caixa Municipal, de outros o Banco Pastor, outra parte, e outra parte, acabou nestes tres propietarios, non? Vico Gestión SL, Promociones Montelouro e Compañía Viguesa de Panificación SA. Nominalmente son tres, Compañía Viguesa de Panificación SA, que sigue existindo hoxe en día como axencia inmobiliaria, o sea, como empresa inmobiliaria. O cartel de abaixo está aí posto todavía. A dirección esa, Simón Bolívar 8 bajo derecha, e de Promocións Montelouro, que realmente na práctica é aínda que a propiedade está repartida en tres, é a voz cantante o que está xestionando a especulación, non? Os proxectos urbanos. Ademais, de facto, non?, no complexo proceso que dende os anos 80 da propiedade, porque cambiou de mans varias veces, pasou que tamén Promociones Montelouro e Invoga SSA, non se sabe moi ben por qué, adquiriron uns dereitos sobre os futuros, sobre a promoción urbanística. Non son propietarios de un mueble, pero si que son propietarios a través de acuerdos comerciais cos propietarios de verdade sobre o que se iba a facer. Isto provocou que cando, pois iso, fai non moitos anos, cando empezaba a existir Entremos, realmente eles tiñan todos os papeis para facer a panificadora, pero non a fixeron porque estaban a disputa entre eles, con demandas, ou incluso Promociones Montelouro utilizou esos dereitos para avalar unha promoción urbanística que hizo en Murcia ou en Almería, e logo reclamaba, bueno, un barullo destos legais de propiedade relacionado coa crisis, non, que vivimos do sector inmobiliario. E por iso non se fixo no seu momento. Bueno, ahora nos retraemos un pouco, non, a un pouco a postura do Concello no seu momento, non? En 1994, cando levaba 3 anos a panificadora, xa, donde despois de unhas pequenas exploracións para ver si se podía seguir utilizando industrialmente, se empezou a pensar que non, que iso había que recalificalo e reurbanizalo. A primeira proposta, isto descubrino eu fai pouco, é increíble, pero a primeira era bastante sensata, non? Pois conservaba boa parte do edificio, non? Os volúmenes en xeral se respetaban, só parece que ampliaban aquí un cacho, demolían outros cachos para crear uns espacios verdes como estos, estes outros que están así declarados eran un espacio dotacional, non? E ao mesmo tempo, pois sí que xa prevía as conexións entre a Praza do Rei e a Rúa Falperra e o Paso de Alfonso, non? Eso, pois, sen construir máis, apenas demolendo, e pois se creaba un espacio de certa calidade. Pero bueno, isto durou un pouco, as boas ideas duraron un pouco, e enseguida, en 1978, Manuel Soto asina un primer convenio cos propietarios. E a panificadora naquela xa se converte, aínda que era diferentes propiedades, se converte nunha unidade de actuación urbanística, o que fai que obriga a que os propietarios se poñan de acordo para facer o que queiran facer. Non pode facer cada un na súa parte o que queira. E se permiten, pois, unha barbaridade, 25.300 metros construídos, bueno, e aparte de parking subterráneo, e máis historias, non? E máis do dobre, significaba doble, facer o doble de espacio construído. O sea, é un mamotreto, pois, imaginavos, o dobre. En 1993 a panificadora queda incluída no Peri Casco Vello, se lle integra no Casco Vello, pero cun sentido bastante distinto, non? Porque, bueno, PERI significa Plan Especial de Reforma Interior. Aquí non é reforma, aquí é demolición directamente, porque o que estaba dende o ano 88 eran dúas torres, non me lembro se de 14 ou 16 alturas, máis altas que o Concello, unha iba a ser pa un hotel de luxo e outro para vivendas. E bueno, isto co convenio 88. E queda aí englobado, pero sin realmente co propósito de reforma, non? Que tería que ter. Nese mesmo ano, no ano 93, ante esta situación xa, que se consolidaba o convenio de 88 e parecía que o Concello lle estaban todos os papeis aos propietarios para facer as torres, fai campaña e prepara un informe, un traballo administrativo que realmente o lóxico que lle corresponde á administración, pero o Colegio de Arquitectos de oficio, pois fai un informe, pois iso, analizando o edificio, falando dos seus valores históricos, bueno, documentando todo o que hai, e pide a súa declaración como ben de interese cultural de Galicia, non? O Concello non apoiou este traballo do Colexio de Arquitectos, na Xunta directamente ni siquiera admitiron o expediente, cousa que é unha falta en sí, pero ni siquiera o fixeron, porque se se hubiera aceptado o expediente, o informe que fixeron, xa tendría unha protección provisoria, non? Aínda que non se aceptara ao final, tan solo admitir na ventanilla, cando ti vas a decir, esto he descuberto un tesouro celta, dis alí, e dis, un tesouro celta. Aínda que logo teñan que estudiar e dicir, non, si isto é un tesouro celta, mentras tanto xa é patrimonio, non? Entón non o fixeron para que non tivese ningún nivel de protección. E iso sería denunciable, xa de por sí. Sí, pero non se fixo. Sí, o sea, en Coar, en teoría, sí, ti sempre que, a menos que haxa un defecto de forma e non o tiña, non se lles contestou directamente. Se tuviese un defecto de forma, pois non sería, a incoación non sería aceptada, pero non dixeron nin eso nin o contrario. Non dixeron nada, e punto pelota. En 1995, Creo que no ano 96 había eleccións municipais, o Bloque pois se suma un pouco ao carro, e bueno, se suma a campaña, solicita a suspensión do convenio do ano 98, e pedía, non, hasta o que está á dereita, bueno, non o ledes, bueno, iso di que é unha barbaridade, as dúas torres, e que o que é preciso é crear os foros necesarios para un debate cidadán sobre a panificadora, non? Isto parece casi política do 15M, non? Crear os foros necesarios para un debate cidadán. Daquela, creo que era Manuel Pérez, o alcalde de Vigo, do PP, ante a presión, pois decide suspender a demolición e replantear o convenio. Dice, nos hemos pasado, todas as torres é unha barbaridade, a xente está pedindo outra cousa, vamos a repensalo. De tal xeito que, bueno, perdón, esta outra, <clears throat> entre o ano 95 e 2001 empeza a rehabilitación, restauración do casco vello de Vigo, que nos seamos un pouco vellos, nos lembramos de como estaba e como está agora, non? Se consiguen cartos da Unión Europea, 13,4 millóns de euros, bastante pasta, pero se dedican todos á zona, bueno, iso, da Colexiata, a zona da Laxe, a zona da Praza de Constitución, a parte que temos bonita agora, que tamén sirve á cidade e tamén aos turistas, pero sin embargo nesta parte, non, tanto o barrio do Cura como o casco vello, que en teoría estaban incluídos nese PERI, non se dedica prácticamente ningún duro. Na panificadora a única cosa que fixeron foi poñer unha placa que dicindo que aquelo era casco vello. E máis nada. Entón, no ano 2003, o Luis Pérez Castrillo, el que dixera do criar os foros ciudadanos, non criou os foros ciudadanos, e o que fai é asinar un novo convenio, que tamén, bueno, non son os 25.000, pero son 21.900 metros cuadrados. Outro mamotreto, de tal xeito que a Rúa Falperra, por exemplo, na esquina da Rúa Falperra, ai, perdón, tiña sete ou oito alturas onde está o letreiro, non? Que iba a crear outra rúa túnel destas que nos gusta tanto en Vigo, non? Como Pi y Margall, a Travesía de Vigo, ou Torre Celeira, estas rúas que casi nunca pega o sol, non? Eso, iba a ampliar todavía máis. Todo pa vivendas, como contrapartida, non? O que xustificaba un pouco a posición progresista do Bloque Nacionalista Galego é que se salvaban os silos, que é o que era a imaxe icónica esa, non? Se creaba unha praza ao seu redor, non? É o que está remarcado aí na esquiniña, non? E ao mesmo tempo, iso, unhas cantas, nas antiguas vivendas para traballadores, pois iba a crear uns locais de uso social, dotacional. E iso, pero bueno, logo ao mesmo tempo a maior parte dos silos que son arriba, onde realmente se pos, os silos é un cilindro de formigón onde estaba o gran, non? A priori non ten maior uso que conter cousas, non? Pero arriba sí que están as salas de distribución, sí que é un espacio transitable, unhas partes con bastante altura, ten unhas vistas tremendas, aí van a facer unha concesión para un restaurante de luxo, non? Bueno, isto foi o que se prometeu, o que se firmou no convenio. O resto se deixaba construir un montón. Bueno, non trouxe ningún plano máis de detalle. Bueno, supoño que entendedes un pouco, pois eso, basicamente, pois máis volumen, romperían o espacio interior todo, non habría esas dúas rúas e esas plazas, se facían unha especie de rúa en forma de S, que a mí me recorda a estas típicas de los centros comerciais, non? Que te fan andar moito de pa ir un sitio pa outro, pa que pares en todos os comercios, non? Non pa estar, nin pa pasar dun lado a outro. Sí, non teño a planta onde se ve iso, pero bueno. Iso. No ano 2006, o casco vello de Vigo, o último de toda Galicia, é declarado ben de interese cultural. E a panificadora e o barrio do Cura son incluídos en un non. Depende, non? Moi galego iso. Se chama zona de respeto, que son, non?, o casco vello propiamente dito, é a zona que está en branco, mentras que, bueno, a Ribeira do Berbés, que realmente non é Vigo, porque é da autoridade portuaria, xa o sabemos todos, non? Boa parte do barrio do Cura, a panificadora, a Praza do Rei, e, bueno, esta parte que sigue ahora reformaron, onde fixeron a rotonda do milenio, tiraron as casiñas estas que están na rúa que sube polo Castro, eran zona de respeto, que non ten ningunha base xurídica. Eu chamei a Dirección de Patrimonio do Estado español e lle preguntei, non? Na lei de patrimonio non aparece esa figura, aparecen os bens catalogados, os bens inventariados, niveles de protección un e outro, e lle preguntei, isto da zona do respeto, que nada, é un invento que se fixo aquí en Vigo, en algún outro punto como en Murcia tamén, en Murcia tiraron en Cartagena, o tiraron abaixo, aí sí que se denunciou que eso da zona de respeto non tiña base xurídica ningunha, e aquí aínda temos hoxe en día, non? Eso que non se sabe. Basicamente o que significa, xunto con outras disposicións como o dereito de tanteo e retracto, que son que si se vende a panificadora, o concello sempre ten dereito a comprala prioritariamente, Significa que o dono non pode facer o que sexa, pero tampouco asegura que se conserve o que hai. Non? En plan, é o perro do hortelano, nin fago, nin deixo facer. É a postura do Concello en todos estes anos. Bueno, entre tanto, pois seguiu abandonando, daquela, bueno, neses anos foi cando xa deixou de haber guardia na panificadora, empezou a entrar xente de todo tipo dentro, desde grafiteros, toxicómanos, ocupas, de todo, non? Había, bueno, hai, vas pola panificadora, ves que hai un montón de vida, hasta hai un futbolín e cousas así, non? De xente que sofás e cociñas, e moitas pintadas. E bueno, no ano 2006, pois houbo un incendio. Ardeu, pois, bueno, para min unha parte máis valiosa porque eran os arquivos históricos, bueno, e o despacho, que tamén é unha sala, a sala de xunta, que é un espacio moi bonito, con madeiras nobles, así, e logo o arquivo, non, que estaba eso, por debaixo da lava, ao pé da chimenea, digamos, que é onde estaba toda a documentación que nos permitiría, pois, poñer en valor a historia da panificadora, non? Non sabemos se foi provocada ou non, intencionada ou non, pero bueno, non a tipa ne o propietario non fixo ningún tempo, pois non se preocupou de que non entrase ninguén, non se preocupou de limpiar a maleza, nin de poñer un servicio de extinción de incendios, nin nada. Entonces, ao final pasou o que pasou. E ardeu iso, a parte máis antiga, desde o punto de vista histórico, a parte máis valiosa porque é onde estaba o arquivo. Bueno, hubo dos incendios realmente, este é o grande, logo outro, unha vez que ardeu, volveu a arder outra vez, ao mesmo sitio. No 2007, <clears throat> apróbase o PEPRI e se mete o convenio outra vez, no? Habría unha nova oportunidade para replantearse a panificadora, unha nova oportunidade para declarala como patrimonio e empezar a conservala, pero o que se fai é coller o convenio cos propietarios, aquel que fixera Castrillo, e se volve a meter. Este é a ficha, e, bueno, o edificio, non? Contra todo sentido común, o sea, a ficha di que o edificio ten un interés arquitectónico bajo, cuando hai arquitectos de todo o mundo que, bueno, están incluídos no Docomomo, que é o, bueno, un inventario de edificios de construcciones modernas, está, bueno, ten mil recoñecementos como edificio de patrimonio industrial, pero, sin embargo, no Concello de Vigo dijeron que aquelo, bueno, unha construcción como un alpendre, calquera cousa, un edificio como o hai antigo a patadas, entonces non ten interés arquitectónico. Interés histórico medio e, sin embargo, interés urbanístico alto, ¿no? Entonces, esto o que justifica, pois que se fixera aquelas 21.950 metros cuadrados construídos. Nestes anos, cando, bueno, pois xa se ve, empezamos a ciudadanía a verlle as orellas ao lobo outra vez, e bueno, replanteamos, pois empezan os movimentos cidadáns, sale Salvemos a Panificadora, en poucos meses, estábamos todos maquinando ao mesmo tempo, Salvemos a Panificadora, que fai unha recollida de sinaturas, outro Vigo Posible, que, bueno, pide a conservación e ao mesmo tempo xa empezan enseguida a pedir que se instale a biblioteca estatal en el, porque había un proxecto do Ministerio de Cultura para instalar unha biblioteca estatal en todas as grandes cidades que non foran capital de provincia, como era Vigo, e había unha dotación de 8 millóns, e outro Vigo Posible sinalou a panificadora como localización. E, bueno, e logo nos entremos á panificadora, que lanzamos un manifiesto con 4 puntos: conservación integral, declaración de ben de interés cultural, integración no casco vello e que sexa espacio público aberto. E empezamos a xeirar rúas, sobre todo, no? Salvemos a Panificadora era basicamente unha páxina web, eran dúas rapazas que estaban en Madrid estudiando e montaron unha páxina web. Outro Vigo Posible, pois se move máis un pouco polos despachos do Concello, porque son xente que estaba no PSOE e que ten, bueno, non todos, pero algún deles, e bueno, fixeron, bueno, tamén fixeron cousas de rúa, non? Pero, e nós que sobre todo fixemos eso, varias festas na rúa, bueno, a primeira esta foi a festa do pan, que fixemos aí na praza do Edra, no Casco Vello, esta é outra imaxe, cando fixemos a festa da reutilización, que fixemos nas traseiras do Marco, e aí mandamos os panadeiros malabaristas, porque eran panadeiros malabaristas, pola rúa de Príncipe, a chamar a atención e a pararse a xente e a explicarlle pa que se acercara alí, non tiñamos paneis informativos, non? E bueno, había festa tamén. E, bueno, logo charlas, fixemos charlas en diferentes sitios, esta se corresponde un que fun eu ao colegio de panadería, que está en Instituto Manuel Antonio, que está en Cedeira, creo que sí. Sí. Iso, pa que os futuros panadeiros de Vigo coñeceran a panificadora, e a verdad que foi moi próspera, estaban moi interesados. A principio non, pero logo sí. <laughs> E, bueno, e logo un par de anos máis tarde, viñeron as rapazas de Tan Collective, que son arquitectas, bueno, son unha é galega e outra é francesa, pero bueno, fixeron tamén un proxecto de recollida de propostas de reutilización. Nós tamén o tiñamos a través da web, eles foron directamente á rúa a recoller as propostas da xente para ver as necesidades do barrio e pa que podería servir a panificadora. E bueno, entonces, bueno, isto, bueno, se creou aí unha bola que era moi, bueno, tamén isto con eu Me lembro, por exemplo, cando foi un concerto en Castrelos, en que tocou Siniestro Total, ao final do concerto, sabe, proxectaron a imaxen da panificadora e todo o Castrelos, o sea, 15.000, 20.000 persoas que estábamos alí, empezamos a cantar que non a tiren, que non a tiren, non? Entonces aí o Caballero dixo que, bueno, había que facer algo, pero bueno, aínda así eso, en 2008 presenta un novo proxecto, sin base xurídica ningunha, encárgalle unha maqueta ao seu amigo Moneo, que incluía tamén a Praza do Rei, e fai este diseño, que, bueno, tamén cambia a Praza do Rei, non? Con esta era, o sea, o Moneo incluso preveía chegar a tirar a torre do Concello. Pero bueno, eso non sai na maqueta, no que sí que sai na maqueta é un novo edificio administrativo aquí, que taparía as vistas da panificadora da Praza do Rei, a mí non me gustaba moito iso. Conservaba o edificio, a sección de molienda, en diferencia co anterior, co plan de Lois Pérez Castrillo, se conservaba un volumen máis, pero no resto, bueno, abría o paso, con bo criterio, o paso directo, a través de aquí, da Praza do Rei, pasabas a través de... O sea, realmente este edificio era como unha imitación da panificadora, non? Tamén tiña unha pasarela aí, pasabas por aquí e saías á Praza do Rei. Pero o resto tiraba todo abaixo, facía este volumen, non se sabe moi ben pa qué. Costou medio millón de euros a maqueta, barata, eh? Barata, porque a que pediu para o Joan Nouvel, que pediu para o Porto de Vigo, creo que foron 2 millóns. Eso, encarga maqueta, son xoguetiños, porque realmente non se corresponde con ningunha outra acción política máis que a maqueta. O sea, moi bonitas no Faro, e parece que fai algo, non? Pero bueno, logo, cando se creou a bola esta, non toda, de que estábamos nós, xa no ano... A ver, estamos no 2016, 2004, claro, iban xa pensando nas municipais de 2012, de primavera de 2012, cando foi o 15M, pois antes diso colle e saca este outro proxecto, bueno, o saca o Faro de Vigo, non? Que é o seu voceiro. Xa se olvidou da maqueta de Moneo e fai carga esta infografía que ten, bueno, aquí no folleto ten, o sea, os que fixeron a infografía realmente non estudiaron na panificadora, pero bueno, fixeron esta cousa ben bonita, ben singular, que supostamente iba a ser un centro cultural, non? E bueno, isto todo o mundo aí foi cando todo o mundo empezou a tirar as campanas ao vuelo, sobre todo porque, bueno, aquí sí que acompañou un pouco despois, primeiro foi a maqueta, o sea, a infografía, e logo empeza a facer os trámites administrativos, e empeza, bueno, eso empeza a falar de conservación integral, empeza a dicir que a panificadora é un elemento de patrimonio industrial, na primeira que di esa palabra, e expropiación incluso, non? Bueno, aí ledes, non? Es fundamental, os errores del pasado, hai que solucionarlos, e iso. Ao mismo tempo, non pide á Oficina de Patrimonio que inventaríe a panificadora, que é unha competencia, inventariar é competencia dos concellos, catalogar é da Xunta, non? Inventariar é dos concellos, non lle pide á súa oficina que inventarie a panificadora, porque no momento que queda inventariado xa ten unha protección, e xa tes outras garantías, e podes pedir outras axudas e cousas así, administrativamente. A día de hoxe a panificadora aínda non está. Fon o luns a preguntar e seguimos co inventario de patrimonio que se fixo para o PEPRI de 2003. O sea, levamos con 15 anos co mesmo patrimonio e non se moveu nin unha sola peza. E iso, bueno, por unha parte di, pero por outra parte non fai. E incluso chega a falar de expropiación, non, nós pedíamos entre non, eu me quedo flipado, non, eu leva, metemos na panificadora, pedíamos expropiación porque era evidente que, según as leis de patrimonio, se o propietario non conserva un ben de interese cultural, aínda que non este declarado, pero que sí obxectivamente o sexa, se lle pode obrigar a expropiar. E dixo, chega a decir que va a ser unha expropiación forzosa e pura. E había que hacerlo hecho antes, o sea, lo iba a hacer. O sea, había que haberlo hecho antes y entonces lo voy a hacer ahora. Pero non o fixo. Empezan, sí, lle encarga a Xerencia de Urbanismo, a Oficina de Xerencia de Urbanismo, que empece para facer os centros sociales, se queríamos na infografía, había que cambiar o planeamento urbanístico, entonces fai este documento, non? O sea, o trámite, os procesos empiezan con este, que se chama documento de inicio, que é un estudio da panificadora, que se lle presenta a Xunta para que te aproben no sentido de protección de patrimonio, que o seu VS, que neste caso non estaba declarado, e ambiental, que é xeral. Calquera cousa que fagas urbanística ten que levar un estudio de protección ambiental. E presenta isto e o resto dos trámites, e que acontece? Que a Xunta lle di moi ben, me parece estupendo que queiras facer un centro social cultural na túa cidade, está todo ben aquí, pero bueno, tes que cambiar unha cousa aquí, tes un erro nos planos, tes que cambiar isto, o cambias, me mandas outra vez o documento, e lle poñemos o selo e xa podes facer o que queiras facer. Pero non o fixeron. Non sabemos por qué, bueno, foi ao mesmo tempo que se daba conta de que aquilo custaba moita pasta, que non sabía moi ben o que quería facer, bueno, esto son conjeturas miñas, non? Entonces se queda, o proceso ese se queda aí aparcado. Eu tamén, eu fixera un roteiro, bueno, da metade que fixen, fai, cando colocamos o panel alá arriba, e dixen que, bueno, que sí, que parecía que por fin a panificadora, porque como estaba adiante co trámite ese, que a panificadora por fin se iba a reconvertir en centro social. E un dos alí presentes, que era arquitecto, dixo, bueno, non tires as campanas ao vuelo porque aínda non está feito. E efectivamente tiña razón, ao final non se fixo. Presentamos escrito na xerencia de urbanismo preguntando que é o que pasaba, e basicamente nos contestaron que sí, que a Xunta lle dixo que todo ben, pero que tiña que cambiar o detalle do plano e máis nada. E aí quedou. E ata a día de hoxe, ese trámite burocrático que empezou non acabou en ningún sitio. A día de hoxe, bueno, a situación é máis complexa. Eso era de 2012. Sí, está a data por aí. Ah, 12, 30 de xullo de 2012, sí. Claro, esto empeza en novembro de 2010. E logo nós, despois de un ano e pico, que víamos que non iba a cousa pa diante, fomos a preguntar que pasaba con ese procedimento. Daquela xa a opinión pública se calmara, xa non se falaba da panificadora. E bueno, aí está. Bueno, vamos a deixar este punto, non? Aí cando acaba isto, logo aí habría que falar máis da situación urbanística. Bueno, iso, vamos a repasar un pouco, non se fixo de conservación, porque aínda que non teñas moi claro o que queres facer, que trámite burocrático teñas que facer, o que vas a construir, o que sí que podes facer, conservar o que hai. E logo máis adiante xa podes considerar que é realmente importante ou necesario conservar. Pero iso, o Concello non obrigou ao propietario a facer nada, nin fixo, porque pode facer as dúas cousas, obrigar ao propietario, que se non o fai sancionar, e se non, se non ten unha instancia de emerxencia, digamos, as administracións públicas poden intervenir nun elemento de patrimonio para conservarlo. E, bueno, non estamos falando só de patrimonio, senón de que, bueno, hai xente que vive todavía na rúa Santiago ao pé da panificadora, un día se lle vai caer no río. Sigue o deterioro, pois eso, aparte dos incendios, que chove por dentro, que é a maior pena, desde as primeiras veces que entrei eu, fora pouco que ardera de feito, me lembro a primeira vez que entrei, aínda cheiraba queimado, non? E debaixo, pois estaban, non tiña ningunha foto. Ah, e logo vos ensino, verdad? Pois os fornos alemáns, os orixinais, os de 1924, que son ollas, bueno, un montón de elementos de maquinaria, de madeira, de elementos preciosos que ten a panificadora, pois empezou a chover por riba, entonces están degradando. O formigón armado ten o problema de que se lle entra auga dentro da estructura, o ferro oxídase, hincha e empeza a reventar o formigón. Entonces xa non estamos falando xa de conservación de patrimonio, senón de conservar o propio edificio, a propia estructura, non? Aquí este, bueno, este oco leva máis tempo aberto no tellado, aquí xa vemos un desconchado na estructura tamén, e sobre todo a min o que máis me preocupa, bueno, a chimenea tamén, que bueno, leva así desconchado un montón de tempo, xa ten un pouco de inclinación, van caendo ladrillos pouco a pouco. Aí non, realmente non hai perigo que caiga en ninguén. E bueno, estes son os silos. A min isto que me preocupa realmente, como vimos antes, eran por encofrado deslizante, son realmente finos, non sei a grosor, pero son estructuras finas, e empezan a ter desconchados xa, pois de tamaño considerable. Aquí xa van dous armazóns de, esto ao mellor pois ten, non sei, 40 centímetros, 50 de alto por un metro de largo, unha cousa así. Esto está sendo agora, nestes últimos anos. Cando empecé eso, eu a estudiar a panificadora fai 10 anos, bueno, pouco menos, 8 anos, non había ningún. En os últimos anos están aparecendo todos estos. Estos son nos que se fixeron na posguerra. Nos primeiros, aqueles primeiros, los que se fixeron nos anos 30 están perfectamente conservados. Los que se fixeron na posguerra, que se ve que os materiais eran peor, pois está xa degradando. E isto é unha cousa que tampouco se comprende no patrimonio industrial, a pedra, non? Aquí estamos acostumbrados en Galicia, pois deixamos aí un mosteiro, bueno, aí queda, aí as pedras, e pasamos séculos e apenas pasan, pero o formigón é moito máis delicado. Nin siquiera se sabe moi ben canto dura porque é unha cousa recente, unha cousa que ten cento e pico anos. Entón, aínda non sabemos realmente. E isto, bueno, pois pode facer que se calle, é unha estrutura fina, non? E podes coller de un rollo de papel higiénico, que sería como un silo, e poñe de baleiro, non? De cartón só, e poñelle a man, e non pasa nada, pero se colles e lle cortas un cachiño e lle fas presión, vas a ver como dobla pa un lado. Entonces isto é o que vai a pasar, que al final nin silos, nin o que quería Lois Pérez Castrillo de conservar os silos únicamente, pois como sigamos así, nin siquiera vamos a ter os silos. Esta tamén é a parte de arriba, isto en realidad xa é a primeira parte que se deteriorou. Bueno, un colega arquitecto que visitou realmente lle fascinaba o fino que eran os muros de formigón da panificadora, parecía que facían, era un alarde de construcción, non? Dos finos que eran. E aquí tamén a atalaya, que está a parte máis alta, pois empeza a ter uns desconchados considerables. E bueno,. E máis nada, non? Hoxe en día, que é o que pasou? Esto nos vale tanto pa panificadora como pa barrio do Cura, non? Caiu, como ben sabedes, o Plan Xeral de Organización Municipal, porque se declarou ilegal despois dun informe da Unión Europea e unha acción dun cidadán que o denunciou e acabou no Tribunal Supremo, porque non ten unha peza clave dun plan de xeral de organización municipal, pola lei que se sacou para facer os diferentes plans xerais de organización municipal de todos os concellos de España. Non tiña o estudio ambiental. En Vigo, nunha pretensión especuladora e desarrollista tremenda, se dixo, cando se fixo isto, se empezou a facer, pois se fixo no 2006, creo que empezou, pois, a finais dos 90, bueno, xa hubo un que se legalizou nos 90, que íbamos a ter a estas alturas máis de medio millón de habitantes. Cando se fixo iso, a cidade de Vigo xa levaba estancada máis de 20 anos, non? Desde eso, desde os anos 80, nos anos 80, 90, Vigo non medrara prácticamente nada. E, de feito, últimamente estamos perdendo poboación Pero eles, no optimismo construccionista e desarrollista, dixeron que Vigo iba a ter medio millón de habitantes. Entonces, por iso previron que podían construir, iba a haber unha demanda de vivendas tremenda, entón había que construir por todo Vigo adiante. E iso. Pero non fixeron un impacto ambiental, non? O estudio de impacto ambiental, porque eso, se hubiera sido examinado, hubiera sido visto, non, o sea, tú non necesitas facer tanto impacto ambiental porque tú non necesitas construir tanto, entonces esto non ten sentido. Hoxe en día foi declarado ilegal, caeu o PXOM, e eu entendo que, o sea, eu entendo, e tamén caeu o PEPRI, non? A ordenación do casco vello, e eu entendo que caeron os dous convenios tamén, que estaban xuntos, tanto da panificadora como o convenio asilo, que é o xérmolo da circulación do barrio do Cura. Entonces, hoxe en día, bueno, entendo que o do convenio, iso xa o propietario pois non vai a ter ningún dereito, e entón hai que facer a estrategia orixinal, isto nos vale para toda a cidade, do alcalde era replicar outra vez o plan xeral, o sea, aquí non pasou nada, facemos o papelejo ese de estudio ambiental, e sacamos, reeditamos outra vez o PXOM. Pero eso se estaba dando conta que xa hubo voces que dixo, non podes facer porque se vas a presentar o estudio ambiental te o van a denegar. O sea, o primeiro trámite, que é o estudio ambiental, non vas pasar, non ten sentido que pretendas. Entonces agora toda a cidade temos que pensar, isto para toda a cidade, pero sobre todo para estes dous espacios, para o barrio do Cura e a panificadora que queremos facer. Como ben sabedes, últimamente o alcalde de Vigo sí que quere encetar, meterlle man á panificadora, e sacou unha estrategia, pois un pouco a min me sorprendeu bastante, que é aliarse coa zona franca, non? Eu sempre pensei que a zona franca pois ocupa de rollos, non?, do porto, industriais, mercantís, pero, bueno, realmente é verdade, porque leo unos estatutos da zona franca e sí, tamén pode facer cousas sociais e culturais. Entonces quere que a zona franca compre 2/3 da propiedade e o concello outro tercio. Isto descubre unha mentalidade de especulador inmobiliario completamente, porque realmente está pensando comprar unha parcela sin saber moi ben o que quere facer con ela, non? Está falando duns usos que non se sabe, o sea, hai parte de vivenda, parte de usos culturais, parte de oficinas, para concello, para a zona franca, pero non se sabe que é para cada un, non hai un estudio, está, nin encargou maqueta, nin infografía, nin nada, o ten todo na cabeza el, e nos quere convencer de que é o único que se está preocupando é de comprar, non está preocupando nin de conservar, nin de facer un estudio, nin nada, nin eso, nin preguntarlle a xente, xa, non? Eses procesos de que falaba Lois Pérez Castello, de preguntarlle a xente, oye, que quere que fagamos coa panificadora, este elemento de patrimonio industrial, a ver que podemos conservar, a ver a que podemos dedicar. O sea, todo a súa cabeza e nesa estamos. E bueno, aquí hasta aquí, por a miña parte da panificadora, se queréis podemos falar un pouco da panificadora, logo pasamos ao barrio do Cura, que non teño exposición preparada, sería máis así de palabra. Que esto, es que esto estaba antes na páxina web de Entremos, pero xa non o temos, entonces vou a aproveitar, xa que estades aquí uns cantos, vos vou ensinar o interior da panificadora. Bueno, en YouTube ahora hai varios vídeos que enseñan o interior, pero eu creo que aquí xa me se vai. Perdona, Rita, que te cortei. Nada, tranquilo. Dalle, logo. Si vai. Aquí está. Non sabe como funciona isto. Bueno, esta é a sala de ensacado, a segunda planta da panificadora, o edificio principal, estamos encima dos fornos. Bueno, esto, bueno, aí, como vedes, hai maquinaria, está todo bastante... Aquí xa está chovendo, non? Esto está debaixo da parte que ardeu. Sabemos como aquí está filtrando a través de estes bloques, non? Bueno, aquí non se ve, está unha pasarela que comunica co edificio da fábrica de piensos, o edificio da Rúa Falperra. Bueno, esta é a parte que ardeu, aquí é onde estaban os arquivos. E aquí hai outra que é unha cinta transportadora para levar os sacos, que logo baixan por un tobogán para abaixo, que comunica coa fábrica, co almacén de fariñas. Bueno, iso que decía antes, que está todo intercomunicado, non? Vamos... Bueno, damos un paseo, non? Pois sí. Bueno, temos por aí espacio. Sí. Estas fotos foron sacadas, pois, non sei, no 2010, unha cousa así. Ai, isto non funciona. No, porque aquí... No. Este posiblemente sexa o espacio que mellor está, que é a fábrica de piensos, como dixen antes, é o máis novo, se fixo nos anos 60. A parte exterior é de perpiaños de granito, é unha parte sólida, e logo ten unha estrutura moi lixeira de cerchas, non?, de metálicas, e iso, e aquí é un espacio prácticamente seco todavía, isto está pa entrar, ou estaba pa entrar daquela, aquí se sai a rúa cuberta. Este, bueno, iso habría que limpalo un pouco, apenas ten fías, ventanas rotas, está, bueno, daquela, agora xa está. E, bueno, este continúa para outro lado, que aquí non se ve, pero digamos que para outro lado do espacio igual. Aí. Perdón. Con informática non me levo ben. Este é un dos espacios meus favoritos, é a sección de Moenda estas son as poucas maquinarias así que están un pouco ben conservadas todavía, son muiños dos modernos, estes dos centroeuropeos. E bueno, como vedes, bueno, aquí que acontece que en parte os pisos superiores da sección de Moenda estaban feitos en madeira. Cando fechou foi unha, bueno, estas cousas que pasan en Vigo, non se sabe moi ben como, acabaron no Pazo de Castrelos. O sea, o Pazo de Castrelos, o chan, que hai agora, porque daquela tiñan carcoma, foron sacadas de aquí, que é unha madeira moi boa, polo que, bueno, foi saiu na prensa do momento, pino rojo de Oregón, traído de Estados Unidos e con un tratamento novedoso daquela que era metelos en gasoil. Entonces é unha madeira que está en moi bo estado de conservación. Esta saída por aquí, que é de madeira, está moi finamente labrada, e, bueno, ten un tacto maravilloso, é suaveciña, e está bastante ben conservada. Afortunadamente esta parte non ardeu. Bueno, esto aquí, bueno, aí está, estamos enriba da parte ensacada. Aquí, aí está o futbolín. Tedes fotos en detalle así de... Teño, sí. Do que está labrado desa madeira ou desa máquina. Sí, en xeral. Da parte de abaixo os peldaños son de barreras, feitos en barreras, que son metálicos. E este solo tamén é unha cousa moi rara porque é un solo metálico, son azulejos de metal. Este aquí, a parte dos fornos, estarían aquí. Bueno, este está un pouco máis tocado, o outro está un pouco mellor, sobre todo pola parte de acceso. Esta, aquí temos, aquí tamén, a ver se se va a ver. Ah, non, es que estamos xusto onde está o fotógrafo. É unha cousa moi curiosa porque é un ascensor dunha sola planta, unha plataforma gigante, parece unha estrutura de teatro de ópera, non? Desto que suben así pa subir pa subir da parte de abaixo pa arriba. Eu este espacio sempre pensei, bueno, que es que a luz que ten ata o punto de que crece vegetación dentro do edificio. Este outro forno que xa tamén está desmantelado. Sí, este espacio, posiblemente sexa máis de calidad, ten o teito máis alto, ten moitísima luz, bueno, está así un pouco destrozado, pero bueno. Esta rúa cuberta, non? Este edificio é o edificio principal, este é o soto do edificio principal, o sea, por arriba está a sección de Moenda, onde estuvimos xusto agora, e esta parte de abaixo. Este é a fábrica de piensos. Ai, non se ven os silos aquí. Ah, é verdade que este foi mal, perdón. Bueno, e aquí están os silos, aunque non se vexa moi ben, con toda esa vegetación. Aquí esta parte sí que foi deslozada polo veciño que vive xusto ao lado dos silos, porque lle entraba a maleza, entrou con un herbicida e entón matou todo iso. Bueno, iso daquela, non? Aí está a enfermería, o que está aí xusto é só a enfermería, que bueno, este é unha pena que está non ten desarrollo para arriba. Que máis teño por aquí? Así me interesa. Vamos a ver que isto non sei o que é. Ah, aquí xa estivemos. Sí, aquí xa estivemos. E aquí tamén, teño duplicadas. Bueno, o sinto. Está algo confundido aí. Bueno, pois iso, máis nada de... Xa nos dimos o paseiño. Entón, Rita, que ibas a dicir?